Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, coa revista número 16, seguindo a rigurosa quenda de edición, estes minutos da madrugada deste frío martes de decembro, un decembro de poucas luces e moitas sombras, pero que afortunadamente son iluminadas polos amigos que sempre están aí. Hoxe falarei dun destes amigos e da súa entrañable compañeira de vida. Xavier Eneriz tamén é compañeiro de nós a xente do redor, e nil se fai certo o dito xente do mellor. Tentarei poñer voz a un delicioso relato que trata de algo tan importante nesta nosa terra como son as festas e romarías que el titula Setembro. Tamén hoxe desde Zaragoza, Xosé Luis Bulgaz Cuartero regálanos un interesante artigo entre real como a vida mesma e surrealista, que sen dúbida nos fará reflexionar sobre a sociedade humana, ao que vou poñer voz tamén. En primeiro lugar, de Xavier Eneriz, Setembro. Acabouse o verán, o amanecer faino máis tarde cada día, e o sol por adiante o seu horario para facer a noite máis grande. Vanse quedando atrás os interminables días do verán, nos que un sol limpio e despiadado desde o máis alto do ceo lanza os seus ardentes raios contra os corpos espidos dos bañistas, aínda que tamén fai que as romarías e festas religiosas e pagás de bisbarras, concellos e parroquias luzan radiantes. Adeus verán, adeus as mil e unha festas gastronómicas. Non as teño contadas, pero poida que sexan máis aínda. Que no verán se celebra nesta terra nosa na que non hai produto que os nosos campos, ríos e mares nos regalan, non teña unha festa na súa honra e unha carpa ou un toldo onde degustalo. Moitas delas teñen a consideración de interese turístico a nivel de Galicia. Hainas a nivel nacional, e temos 3 internacionais que son a lamprea en Arbo, o polvo en Carballiño, o cocido en Lalín. E o viño que non falte, Festa do Albariño en Cambados, tamén internacional. Triste e melancólico setembro, o traxe do día da procesión da Santiña, así chamamos a Virxen da Asunción na aldea, ocupa o seu lugar no armario ata o ano que ven. No andel do armario onde o poño vai crecendo o número de xerriñas, panos e recordos que nas festas gastronómicas vou apañando. Pero non todo está acabado, sempre nos quedarán as feiras que todos os meses celebramos nos nosos concellos, e nas que poderemos seguir gozando do seu típico menú, un póker de ases que forman o polvo á feira, a carne ao caldeiro e o churrasco co seu fiel amigo e compañeiro chourizo criollo. Si, xa sei que non é autóctono, que veu de América, pero tamén as patacas trouxéronas de alí e soubémolas coidar tan ben que agora temos en Galicia 4 zonas de indicación xeográfica protexida, que ven ser como unha denominación de orixe, pero a nivel da Unión Europea. Como podedes comprobar, non hai motivo para o desánimo. Podemos seguir compartindo e gozando o que nos dá a nosa terra, aínda que se vaya o verán. Iso sí, facede o rodeado
da xente que máis queredes, porque é o ingrediente máis importante. Gracias, Xavier. Desde Zaragoza, José Luis Bulgaz Cuartero regálanos Distopía. Estou condenado á morte. Mañán o mundo enteiro verá a miña execución a través das innumerables pantallas xigantes que o terrapresidente mandou instalar en todas as cidades e povos para publicitarse e atemorizar a unha población oprimida por unha caste de multimillonarios que ten comprados a xuíces, policías e exércitos. Os monitores mostrarán como eu accedo ao despacho do piso 50, donde traballaba o gobernador local. Verase que chego ata alí cunha mochila voadora. Poño unha bomba lapa para facer cachizas o cristal e cometo o asasinato cunha bala corrosiva. Non todo isto é verdade. A cúpula quería eliminar a un home que empezaba a ser un peligro por os seus contactos coa banda revolucionaria da cidade. O criminal que se ve no vídeo é un androide ao que lle puxeron a miña cara. Por que a miña? Son enxeñero informático especializado en inteligencia artificial e bioenxeñería xenética. Levo case 3 anos combatendo a dictadura desde clandestinidade máis absoluta. Traballo só. Todo o material que necesito para construir as miñas máquinas teño que roubalo nos depósitos de chatarra do goberno. Está prohibido vendelos ao prezo do contrabando e demasiado elevado. Roubar, para min, foi desde sempre un xogo de nenos. Os nanorobots traballando en equipo son unha ferramenta fabulosa para distraer a drons e robots de vixilancia. Para outros, roubar non é tan sinxelo. A pobre nena que corría cunha lata de alimento na man non tardaría en caer nas mans do segurata que a perseguía. Tiña que evitalo. Unha cambadela a tempo permitiu a pequena desaparecer tras virar unha esquina. Eu tiven peor sorte. Un dron espía envioume as imaxes á central de control da poboación. 5 minutos despois estaba acurralado por unha brigada especial da policía local. Detivéronme. Necesitaban un rostro para perpetrar o engano e elexiron o meu. Nun xuicio rápido sen dereito a defensa, decateime do futuro que prevían pa min. Mañán o mundo enteiro verá a miña execución. Estarei dentro dunha campa de cristal, cortarán a miña cabeza utilizando unha serra eléctrica, o sangue sairá disparado e o corpo espido caerá tinguido cun vermello intenso, demostrando que son un ser humano e non unha máquina. A curia comentará orgullosa que se fixo xustiza. A Castle sentirase feliz por quitarse do medio a un posible infiltrado. Non todo iso é verdade. O que o mundo verá será unha máquina co meu rostro incapaz de sentir, pero tan autonómica, mente perfecta, que ninguén poderá descubrir a burla. Agora só teño que modificar a miña faciana e seguir na loita. Pan comido. Gracias, Socialist.